Boas tardes a todos, autoridades, representantes institucionais, cofrades, veciños, veciñas e visitantes. Grazas por acompañarnos nesta Casa da Cultura no acto de presentación do cartel e do pregón da nosa Semana Santa de Burela de 2026. Acabamos de ver 30 anos de historia, 30 anos en paredes, 30 anos en fotografías, 30 anos de rostros que moito recoñecemos. E despois de ver todo isto, vou comezar cunha frase incómoda. O día que nos deixemos de sair, non pasará nada. Non haberá titulares, non haberá cámaras, nin haberá protestas masivas. As rúas seguirán abertas, os balcóns seguirán no seu sitio e o mundo seguirá xirando. Pero algo invisible desaparecerá, porque o que vimos nesta exposición non é só pasado, é presenza repetida durante 30 anos. A nosa Semana Santa non é a máis grande, non é a máis vistosa, nin é a máis mediática. É algo máis serio que todo isto. É necesaria. Necesaria para esa persoa que non pode baixar e ve as procesións dun balcón. Necesaria para quen perdeu alguén e precisa vir pasar a Virxe das Dores en silencio. Necesaria para quen carga unha cruz por dentro e ao ver ao Cristo ve que non está solo. Necesaria para quen ao ver a Virxe da Esperanza lembra que un mañá tamén existe. Se nós non saímos, esta persoa quedará sen este momento. E quizáis ninguén o saiba, pero para ela será unha perda enorme. Lévanse 30 anos facendo algo que non cotiza en bolsa, algo que non dá cartos, algo que non dá fama. Lévanse 30 anos estando, en un tempo no que todo é inmediato, no que todo é viral durante un día, e esquecido ao seguinte, estar 30 anos é un auténtico acto de rebeldía. Sí, rebeldía. Rebeldía contra a indiferencia. Rebeldía contra o xa non merece a pena. Rebeldía contra o isto é cousa do pasado. Nós non somos pasado. Somos memoria que camiña. Somos ombros que non sostelen só madeira, senón historias, pérdidas, promesas, agradecementos. Non saímos para impresionar, saímos para acompañar. Non saímos para competir, saímos para cumprir. Non saímos porque sexamos moitos, saímos porque somos necesarios. Porque non estamos aquí para conservar unha tradición bonita e colgala dunha parede. Estamos aquí para que siga viva, para que cando o Cristo pise a rúa, alguén respire máis fondo, para que cando a Virxe das Dores avance, alguén se sinta comprendido, para que cando a Virxe da Esperanza cubra o seu manto o pobo, alguén decida non renderse. Se isto pasa nunha sola persona, xa fixemos moito máis do que parece. Así que non vos vou pedir que sexamos máis grandes. Vou pedir algo moito máis difícil, que sigamos sendo necesarios, paso a paso, ano tras ano, aínda que non haxa focos, aínda que non haxa ouro, aínda que non haxa aplausos. Porque mentras haxa alguén que precise vernos pasar, non teremos dereito a desaparecer. A continuación, quero convidar a subir ao escenario a Águeda Balín, representante da Xunta de Galicia, que nos acompaña nesta tarde para dirixirnos unhas palabras. Por favor, un aplauso. Pois moi boas tardes a todos e a todas. É difícil falar despois dun discurso tan emotivo, tan sincero e tan necesario. Pero, bueno, é para min unha honra participar con todos vós neste acto de pregón e inauguración da exposición de 30 anos de historia da cofradía. Quero expresar o meu recoñecemento e o recoñecemento da Xunta de Galicia a todas as persoas que co seu traballo, a súa dedicación e a súa devoción fan posible que esta tradición continúe viva ano tras ano. Tradición que forma parte do noso patrimonio cultural e da identidade da vila de Burela. Parabéns á cofradía, o meu agradecemento ao seu presidente e a todos os que a integran e engadir simplemente que por moitos anos máis. Moitísimas gracias. Moitas grazas pola súa presenza, polo apoio á nosa Semana Santa. Queremos brindar á Xunta a medalla da nosa cofradía e que sigamos moitos anos grazas ao seu apoio. Moitísimas gracias.
Convidamos agora a subir ao escenario a alcaldesa de Burela e presidenta da Deputación de Lugo, dona Carmela López. Por favor, un aplauso. Moitísimas gracias, presidente, Cristian. A verdade é que o aplauso é para ti, neste caso, sobre todo por coller testigo. Aproveito para dar as gracias á anterior presidenta e ao equipo anterior, e sobre todo dar as gracias porque persoas como a Cristian recollan este traballo e intenten que perdure, porque, como ben dixo, son 30 anos que estábamos agora aí na sala do lado vendo esas imaxes de tantas persoas que xa non están, vendo esas historias que contaban que antes o Venres Santo pois saía tamén pola tarde, a imaxe saía pola noite, que o percorrido era máis longo, agora é máis corto, vense caras coñecidas que todavía estades aquí, que perdurades. Casi todas as persoas pasamos algunha vez por debaixo dunha imaxe coa intención de non sacar o carro, de que poida sair e poder arrimar o ombro, non, para facer posible a Semana Santa de Burela. Decía tamén o presidente, é certo que a nosa Semana Santa é humilde. Outro día coincidimos na presentación da Semana Santa de Viveiro e non pretendemos ser Viveiro. O que queremos é manter esta tradición que non soamente é fe, é cultura, é unha semana na que nos unimos, na que intentamos que saia adiante, e gracias a todas as persoas que estades aquí, as que apoiades tanto a xente que ao longo de todo o ano traballa por isto tan intensamente, porque é certo que cada vez se pon máis difícil que as persoas queiran implicarse non somente na Semana Santa, sino en moitos dos proxectos que se fan. Así que o agradecemento é para todos e todas vós e para todas as persoas que salen en esas imaxes que acabamos de ver, para que hoxe esteñamos aquí celebrando ese 30 aniversario. Así que moitísimas gracias por moitísimos anos máis, e xa aproveito para darlle os parabéns a Modesta, que estará xa toda nerviosa a piques de sair, e desexando ver o que se esconde detrás desta obra maestra, que agora non vexo a Jesús, pero tamén estará por aí. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Se é tan amable, pedimos que permaneza aquí no escenario para axudarnos no seguinte momento. Continuamos cun dos momentos destacados desta tarde, o descubrimento do cartel da que vai ser esta nova edición da Semana Santa de Burela 2026. O autor da obra gañadora é Jesús San José Arranz, natural de Cigales, de Valladolid, que chega a Burela por motivos laborais sendo moi novo e intégrase rapidamente na vida social e cultural da vila. Ao longo dos anos colabora con esta nosa Semana Santa e na actualidade, xubilado, dedica boa parte do seu tempo á súa paixón pola pintura. Quero darlle un forte aplauso e convidar a subir a Jesús, que xunto con Carmela nos van aquí a mostrar esta obra gañadora do concurso de 2026. A ver, que estás aquí debaixo? Eu non o vi. Non o vi. Mira, un aplauso. Que bonito. Facémoslle entrega do premio e diploma do concurso e dámoslle o testigo para que nos conte un pouquiño sobre este fermoso cartel. Gracias. Bueno, muchas gracias, Cristian. Seguro que la mayoría de ustedes ha visto la película La Pasión de Cristo, de Mel Gibson. Yo cuando la vi me impactó bastante. La verdad que el sufrimiento que tuvo que haber pasado Jesucristo, Jesús, como queramos interpretarlo, tuvo que ser horrible. Y después de un tiempo me encontré una fotografía en una revista, que era portada, y me propuse que tenía que
que pintar esta cara, este rostro, este sufrimiento. Y cuando me decidí, pues os tengo que contar que fui más creyente de lo que soy. Pero lo que se mueve alrededor de Jesucristo también te llama, te impacta. Y yo pintar este cuadro lo hice tan rápido, tan seguido, que parece que me estaba empujando a continuar. Pasé varias horas con ella, pero también le pinté en 3 días. Tengo que decirlo así. No sé las horas que empleé cada día, bastantes, hasta que le pude ver así, como en realidad le vi yo en aquella fotografía. Y ahora mismo, bueno, pues estáis viendo la expresión que tiene y todo lo que conlleva alrededor de este rostro, pues la imagen que nos da es como lo que tuvo que sufrir esa persona en su momento para llegar a tener todo esto. En fin, disfrutar de él. Yo espero que le podáis, el cuadro en sí es un óleo, que le podáis disfrutar en la iglesia o en el coro parroquial donde vaya a estar, porque, bueno, el óleo es diferente, se ve muy bien, pero también el cuadro es otra cosa, ¿no? Simplemente, pues nada más, que gracias por todo y ahí tenéis. Yo creo que tiene mucho detalle, me paré bastante, me gusta pintar y sabéis que siempre intento hacerlo lo más real a lo que veo, ¿no? Y ahí está. Es imposible yo no le puedo tener este cuadro en casa. Es demasiado, es muy fuerte para mí. Entonces decidí, tanto para el cartel como para que se quedara la cofradía con el cuadro, para que le disfrutéis todos, no solamente yo, ni que esté guardado en ningún sitio, sino simplemente para que el pueblo de Burela y quien quiera verlo, pues va a estar expuesto en su lugar y nada más. Muchas gracias a todos. E chega o momento da música. A música forma tamén parte da nosa maneira de expresar a tradición, os sentimentos e aquilo que ás veces as palabras non son capaces de decir. Hoxe temos a sorte de contar con voces que manteñen viva esta sensibilidade, que nos deleitarán con temas como Sabbath Mater, de Zoitan Kodali, de Mordi Davedog, un himno tradicional inglés, e Go Down Moses, un espiritual negro. Con todos vostedes, o coro da Escola de Música de Burela.
When Israel was in Egypt land, oppressed so hard they could not stand. Thus spoke the Lord, but Moses said, if not is my your firstborn dead, go down, Moses, way down in Egypt land. Tell old Pharaoh, no more shall they in bondage go. Let them come out with Egypt's spoil. Go down, Moses, way down in Egypt land. Tell old Pharaoh, E chegamos ao momento central desta tarde. Modesta Ben López naceu e medrou en Burela, na calle do Can, unha rúa que forma parte esencial da súa historia persoal e do seu vínculo co pobo. Ao longo da súa vida desempeñou diferentes traballos ata rematar a súa etapa profesional como limpadora no cuartel da Garda Civil. Mantivo sempre unha implicación constante coa vida parroquial. Foi catequista, forma parte do coro e, dende o ano 2023, é madriña das Porteadores da Esperanza. Pero isto e moitas cousas máis é mellor que non lo conte ela e pedimos un forte aplauso para Modesta Ben López. Bueno, pois moitas gracias por a Escola de Música por acompañarnos esta tarde. Bueno, estamos na casa, isto é improvisado totalmente, non pasa nada, Bueno, señora alcaldesa, concelleiros,
veciños de Burela e visitantes. Boas tardes a todos. Antes de nada, quero dar as gracias a Cristian e á Comisión de Semana Santa por convidarme este ano a ser pregoeira. Para min é unha gran honra poder dirixirvos unhas palabras nun momento tan especial e tan sentido para o noso pobo. Para os que non me coñecedes, preséntome, como xa dixo Cristian. Son modesta, son filla de Eulogio do Canavalo e da Adela do Trampolín. E digo con toda a honra do mundo, de meus pais aprendín que non hai maior riqueza que ter boa conciencia, tender a man a quen o precisa e querer a túa xente por enriba de todo. Non estou aquí como ningunha autoridade, nin como a persoa importante. Estou aquí como o que son, unha veciña máis de Burela, unha muller normal, sinxela, das que saúdan pola rúa e das que viven o día a día como a todos vós. Elevo o nome con orgullo, porque tamén define un pouco o que son. Porque antes que calquera recoñecemento, antes que este pregón, o que me fixo ser quen son foi medrar nun fogar onde me ensinaron o valor do traballo, do respeto, da fe e da palabra dada. Teño que confesarvos que cando me propuxeron ser pregoeira quedei sen palabras, porque isto non é algo que pase todos os días, nin moito menos. É unha responsabilidade grande. O Señor sabe que eu non son merecente de que entrase no meu fogar, e moito menos de asumir este papel, porque non son profesional destes actos. Pero tamén hai un canto que di: que detalles, Señor, has tenido comigo. E este ano, sen dúbida, o Señor tivo comigo un detalle moi grande, porque ás veces Deus escribe na nosa vida capítulos que non agardamos, pero que nos enchen a alma. E como ia negarme despois do que vivín aquel 23 de abril de 2023, cando me nomearon madriña das porteadoras da Virxen da Esperanza. Aquel día foi moi grande para min. Chorei na igrexa, chorei de emoción, de gratitude, de nervios, de felicidade. Non tiña palabras para expresar o que sentía e pasei todo o día coa emoción a flor de pel. Sentín o peso da responsabilidade, pero tamén a forza da fe, da comunidade e do cariño da xente. E eu hoxe estou aquí como a unha máis, como a unha muller agradecida, como a unha veciña orgullosa do seu pobo, como alguén que sente profundamente o que significan estes días. Pero tamén quero dicir unha cousa: o verdadeiro pregón non se di só hoxe. O verdadeiro pregón dice todos os días ás persoas que temos ao lado, aos veciños, aos amigos, aos coñecidos, aos compañeiros de traballo, a todos os que co seu cariño e apoio fan que a fe, a tradición e a esperanza sigan vivas. Un pregón que nace do corazón e contaxia ao que escoita. Pero se teño que falar da miña experiencia relixiosa, comecei en Burela recén casada, pois de nena
ía aos enterros coa miña nai, só por escoitar cantar a don Benjamín e a xente. Xa daquela me gustaba a música. Ía aos oficios de Semana Santa. Claro, pero pasábame o mesmo que a Mario de Subeiras. Na miña imaginación transformei aquela vivencia nunha experiencia. Pensaba que ían falar dun carpinteiro, mariñeiro ou modista. Sei cadín que a fe comeza co asombro e ás veces tamén coa inocencia. Eu aprendín iso moi nova, con apenas 10 anos, cando fun pasar unha tempada ás Pontes de García Rodríguez, coa miña tía Modesta e con meu tío don Xosé María López Castro, que era o cura párroco da parroquia. E non fun soa, ía comigo o meu primo Brais, que daquela tería uns 8 anos. Para nós, aquelo era toda unha aventura, xa que nunca saíramos de Burela. Aquilo era como marchar ao estranxeiro. Todo nos parecía grande, distinto. Nada máis chegar, había unhas nenas por alí que nos miraban con curiosidade. Achegáronse e preguntáronos: "E vos de onde sodes?" E eu, moi seria, toda refreilada, respondínlles: "Eu son de España." As nenas quedaron caladas, a saber que pensarían. Pero eu quedei tan tranquila. Sei que nunca saíra do meu pobo, pois iría de España, non? Pero a cousa non quedou aí. Un día atopamos na cristaleira da Casa Reitoral algo que nos chamou a atención. Vimos o copón das hostias. Veña, vamos facer como fai o tío na misa. Collemos o copón e ale mesmo, moi serios, moi compostos, puxémonos de rodillas, un enfrente do outro a comulgar o corpo de Cristo. Amén. E ala, para adentro, 1, 2, 3, ata que nos pareceu que xa íamos ben. Cando meu tío se deu conta de que o copón das hostias estaba casi baleiro, chamou por nós. E antes de que dixera nada, xa lle respondín: "Eu xa non volvo á misa, xa comulguei bastante." E así foi como 2 rapaces que sen saír nunca de España, aínda que eu pensase que sí, volveron das Pontes de García Rodríguez, coa lección aprendida, e cunha historia que aínda hoxe nos fai rir cada vez que a contamos, como soemos dicir: "Fun nun cesto e vin nun carabelo." Aos 13 anos mandáronme estudar ao colexio do Pilar en Foz. Viña pola tarde en autobuses Rodríguez, pero antes tiña que coller a merenda. E xusto a esas horas estaban as irmáns cantando na aula. En vez de coller a merenda, poñíame na porta a escoitalas e pasaba sen comer. Aos 18 anos recoñezo a asistencia á igrexa. Reduceuse a ir só os domingos á misa. E se son sincera, tamén porque así despois podía pasar polo cinemón. Eran tempos de mocedade. Pero a miña experiencia relixiosa, a de verdade, a que me marcou por dentro, esa inculcároma as irmáns da Fraternidade Reparadora, cando se xubilou don Benxamín e veu don Luís Fole Freire. Chegaron tamén elas, e con elas entrou na parroquia unha luz distinta. A irmá Fe, que tocaba o órgano, Cristina, Elena, Edurne,
cada unha coa súa maneira de ser, pero todas cunha capacidade inmensa para achegarse á xente nova. Recordo a Edurne xogando ao fútbol cos nenos. Foron elas que me meteron a dar catequese, que me animaron a participar nas lecturas, que me fixeron sentir útil dentro da comunidade. Non era só ir á misa, era formar parte de algo. Formouse o grupo do apostolado da oración e cantábamos o hino con moita emoción. Eu aprendín con elas que a fe non era só rezar, era compartir, acompañar, servir. Un día a irmá Fe díxome con aquela dozura que tiña: Modesta, por que non aprendes a tocar el órgano? Eu, que sempre fun máis ben tímida para esas cousas, contesteille: Irmá, pa iso hai que estudiar, e eu non valgo, son moi torpe. Hoxe penso que máis que torpeza, o que tiña era medo. Medo a non estar á altura, pero elas nunca me fixeron sentir pequena. Ao contrario, facíanche creer que podías dar máis do que ti mesma pensabas. Cando marcharon, chorei de verdade, e durante moito tempo, cada vez que entraba na igrexa e miraba para o órgano, víñanseme as vaguas aos ollos. Non era só un instrumento, era o recordo das risas compartidas, das confidencias, das aprendizaxes, dese tempo que me axudaron a medrar por dentro. Se hoxe teño unha fe que me acompaña, que me sostén nos momentos difíciles e que me fai agradecer os bons momentos, é en gran parte grazas a aquelas irmás da fraternidade reparadora, que con paciencia e cariño sementaron en min algo que co tempo foi dando froito. Despois veu don Ramón. A primeira misa foi un domingo pola tarde e Gloria estaba por ali. Díxolle: aquí ten a Modesta, que lle pode ler. Fun a primeira lectora que tivo. Tamén axudei algo en Cáritas e fregando na igrexa. Unha vez que veu o obispo a Burela, creo que fora Egea Escolano. Estábamos por ali un grupiño de xente e foi-nos presentando unha a unha. E cando chegou a min, díxolle: e esta é doña Modesta, que se non fora que está casada, metíase relixiosa. Tamén dicía sempre que el era moi cantarín, porque unha misa sen canto é como un día sen sol. Con el formouse o coro parroquial, con moita ilusión, grazas ao empeño de Jesús Arrán, natural de Peñafiel, Valladolid. Éramos xente de Burela e tamén de fora. Lembro con especial cariño a Isabel, que cantara a saeta nunha Semana Santa. Tiña unha voz espectacular, que nos emocionaba a todos. Tamén estaban Menia, Mari Carmen, Loli, Toñito, Ángel, Nuria, os fillos de Jesús e Nuria, Moncho, e incluso algunhas nenas dos Castros, que agora xa son mozas. Ao principio tamén estaba Elenita da Confitería, Rosa Mari, Angelines do Fresquero e moitas máis. Todos xuntos fixemos e facemos que a música encha a nosa igrexa. Cantar e rezar dúas veces. E a nosa fe tamén se expresa a través das nosas voces unidas. Actualmente no coro estamos Toñito, Marisol, Milucha, Ineida, Ángel, Andrés, Suso e unha servidora. O coro participa os domingos na misa das 12, durante todo o ano.
nas misas de San Andrés e tamén na misa contra o cancro da Asociación Esperanza. Tamén cantamos nalgunha boda na romería do Monte Castelo e na Semana Santa. Despois da xubilación de don Ramón veu Suso. Con el facíase unha comida todos os anos en San Román para xuntarse Cervo, San Ciprián, Rúa e Burela. Era unha experiencia máis de xuntarse ás parroquias. Agora temos o Padre Óscar, oxalá sexa por moitos anos. Ir á igrexa non significa que sexa perfecta. Vou porque son débil e busco fortaleza, porque me equivoco e busco misericordia. Non só creo, senón que sei que Deus é bo, porque vin nel a súa bondade e a súa fortaleza, que xurde cando parece imposible saír adiante. Este testemunho nace desde o silencio, desde o amor. Falo do meu esposo, que xa non está entre nós. El era unha persona crente, aínda que non practicante. Eu, pola contra, vivía a fé dun xeito máis presente e consciente. Nos seus últimos momentos, sen estar enfermo, nin agardar a morte, ocorreu algo que marcou para sempre a miña memoria. Como se presentise que algo estaba por chegar. Tomoume a man con forza e serenidade. Díxome que ao meu carón se sentía tranquilo, porque eu estaba chegada a Deus. E nesa fe atopaba el descanso e confianza. Marchou sen esperar a morte, pero non marchou só. Agarrado á miña man, senteuse acompañado por esa fe que quizáis non practicaba, pero que recoñecía e acollía. Foi un xesto sinxelo, pero cheo de sentido, unha entrega silenciosa, unha procura de paz, unha maneira de achegarse a Deus a través do amor. Deus non te elixe polo que eres, senón polo que podes chegar a ser. Reza, espera e non te preocupes se Deus tarda en responder, porque El está probando o teu amor ou quere darche algo máis grande do que pides, pero sempre no momento que sexa mellor para a túa salvación, non para a túa comodidade. A Semana Santa en Burela non é só unha tradición, é memoria, é silencio, é encontro. É ese intre no que o mar parece falar máis baixo e o vento que ven do porto tráenos lembranzas de quen fomos e de quen somos. Somos un pobo mariñeiro, un pobo que sabe de esforzo, de madrugadas, de esperanza, cando a barca sae ao mar. E por iso entendemos mellor ca ninguén o significado destes días, a dor, a espera e tamén a luz que sempre acaba volvendo. Nestes días, as rúas énchense dun silencio especial, un silencio que non pesa, senón que acompaña. O son dos pasos, o tambor que latexa como a un corazón, as imaxes que avanzan a modiño. E nós, detrás, cada quen co seu pensamento, coa súa promesa, coa súa lembranza. A Semana Santa é fe, sí, pero tamén é familia. É volver á casa, é atoparnos na praza, saudarnos, compartir un sorriso contido. É unha emoción que non sempre se di con palabras. É mirar ao ceo, sentir o sal na pel. É lembrar que mesmo nos momentos máis escuros sempre hai unha mañá
de resurrección agardando. Burela sabe levantarse, sabe unirse, sabe acompañar, e iso é o máis fermoso que temos, camiñar xuntos. Os costaleiros cargando as imaxes con fervor e sacrificio, incluso descalzos, cumprindo unha promesa. Así pois, vamos a falar sobre os actos da Semana Santa. Mércores de cinza, símbolo de penitencia e conversión ao arrepentimento. No momento de recibila, está ben ir pensando nalgún sacrificio que poidamos cumprir. A solenidade do Domingo de Ramos, a entrada de Xesús en Xerusalén, coas palmas a ramos. Ese día a igrexa está abarrotada. Vía cruces. Cada persoa vai lendo cada misterio na súa estación. É moi emocionante. Xoves Santo, lavatorio dos pés e cea do Señor, a cal nos recorda que temos que axudarnos uns aos outros. E na cea dásenos o alimento, o pan e o viño, é dicir, o seu corpo e a súa sangre. Vernes Santo, adoración da cruz. Na cruz o seu corpo está desgarrado, o seu alento é débil, a súa cabeza inclinouse baixo unha coroa de espiñas. Sen embargo, a súa compaixón enche os seus ollos. Ao pé da cruz está unha nai, coas mans temblorosas. Sufre, reza en lugar de maldicir, perdoa en lugar de condenar. A pesar de todo, el elixe quedarse, elixe a cruz, elixe a dor, polo que te elixe a ti. Sábado de gloria. A noite máis importante do ano, a resurrección, vixilia, pascual, bendición do lume e da auga. Ese mesmo día, pola tarde, a procesión da esperanza, a cal me emociona porque lle poido cantar o hino. Ese día é o único día que o noso director do coro pon o traxe. A esperanza xo di a palabra. Espera. Porque unha vida sen esperanza non ten moito sentido. Domingo de Resurrección, o encontro de María co seu fillo, unha procesión moi emocionante onde as bágoas din máis que as palabras. Hoxe Xesús segue pasando polas nosas rúas, os nosos duelos, as nosas historias. Míranos coa mesma compaixón e dinos en silencio. Non chores, confía, eu poido devolverche a vida, quizais non da forma que esperamos, pero sí da que necesitamos. Vamos a celebrar un ano máis o misterio máis importante, o misterio pascual da paixón, morte e resurrección do noso Señor. Esta Semana Santa celebraremos un ano máis o amor misericordioso de Deus, que asumeu a nosa condición humana con todas as súas consecuencias ata a morte na cruz. Que a alegría da resurrección de Cristo sexa a forza das nosas loitas e o sentido da nosa esperanza. Finalmente, acabamos con unha frase que di: que o teu sangue santo nos lave por dentro e que a túa cruz nos cubra e nos protexa. Para min, a Semana Santa é o acto máis importante do ano, pero como cristianos, crentes, hai que vivila os 365 días do ano, repartindo amor, humildade. A Semana Santa ensinoume leccións que levo comigo para toda a vida. Ensinoume que nada sería posible sen as persoas, sen ese equipo humano tan grande que forma o noso pobo. Porque a Semana Santa faise coa xente e pola xente.
con mans que traballan en silencio, con tempo regalado, con esforzo e con moito amor para construir ano tras ano esta paixón que nos une. Como dicía Nai Teresa, yo hago lo que tú no puedes, tú haces lo que yo no sé, y juntos hacemos grandes cosas. Que esta Semana Santa nos traiga paz, que nos traiga esperanza, que nos axude a mirar máis fondo e a querernos máis como pobo. Burela, que estes días santos sexan camiño de fe, de encontro e de vida nova. Vivámola con respeto, vivámola con emoción, vivámola xuntos. E para rematar, permitídeme dedicar unhas palabras de gratitude. Grazas ao Concello de Burela polo seu apoio constante á nosa Semana Santa. E grazas á nosa alcaldesa, Carmela López, hoxe tamén presidenta da Diputación de Lugo, polo seu compromiso coa nosa vila e coas nosas tradicións. Grazas, Cristian. Grazas a todas as persoas que formades parte da Comisión de Semana Santa, polo voso traballo silencioso e incansable. Grazas aos cofrades e porteadores, que levan nos ombreiros non só os pasos, senón tamén a emoción e a fe dun pobo. Grazas aos decoradores, a Javier, Ana, Milucha, por encher de beleza cada recuncho. Grazas a Carmita, que coa súa arte de costureira viste as nosas imaxes con agarimo e dedicación, e a cal é encargada de confeccionar os traxes dos apóstolos, mantendo viva a tradición co seu traballo paciente. Grazas tamén ás persoas chegadas de Cabo Verde, de Perú e doutros lugares que enriquecen a nosa Semana Santa coa súa presenza e participación, porque a fe e a emoción non entenden de fronteiras. Gracias, Albano, por emocionarnos coa túa música, especialmente coa saeta, que nos atravesa o corazón. Grazas á Asociación Cultural Ledicia, grazas á Escola de Música, acordeonistas da Mariña, Coral Polifónica e aos coros de Cervo e de Burela, por poñerlle voz e armonía a estes días tan especiales. Grazas ao noso párroco, que nestas datas multiplica esforzos e tempo para que todo saia adiante. Grazas, Reinaldo, pola túa profesionalidade e polo gran traballo cos vídeos e fotografías da nosa Semana Santa. Grazas por axudarnos a conservar estes momentos para sempre. E se me permitides, quero rematar cun recordo moi especial, unha pequena homenaxe a Genucha, como sabemos todos, que faleceu fai pouco e foi cofrade hasta que máis non poido. Veciña e querida de Burela, que moitos coñecestes. Unha muller profundamente comprometida coa Igrexa, cos máis necesitados e con Cáritas. Unha muller xenerosa, sempre disposta a axudar, sempre atenta ao que sufría. Para min, ademais, unha gran amiga. Moitas gracias a todos. A Modesto olvidouselle unha cousa. Gracias á colla, que sin ela non seríamos naide.
Isto temos que dar as grazas. Ai, a colla. A colla está máis que agradecida, por favor, un aplauso, porque están sempre aí dispostos a traballar, dispostos a facer todo. Como mostra do noso agradecemento, queremos facerche entrega dun pequeno agasallo e esperar que nos sigas cantando durante moitos anos e poder vivilo xunto a ti. E despois de todo isto que dixo Modesta, pouco queda por dicir, pouco queda que agradecer. Entonces, só vou pedir outro aplauso e que, por favor, sinta todo o noso cariño. Ahora está preocupada porque non felicitou a colla. Cada un mundo. Dame un momentiño para axustar todo, que non caiga nada, non vai a ser que armemos unha que valga por dúas. A Semana Santa que vivimos nas rúas de Burela nace tamén na parroquia. Na fe compartida e no sentido profundo que dá significado a cada procesión e a cada paso. Por iso, para pechar este acto, convidamos a subir ao escenario ao párroco de Burela, don Óscar Santiago San Martín, que nos dixirá unhas palabras. Ben, como dixo Cristian, dúas palabras, que xa se fai tarde. Simplemente agradecer a Modesta algo difícil que fixo hoxe ela aquí. Algo, sí, moi difícil, que é dar testemunho da fe. Dar testemunho da fe é moi difícil. Podemos falar do tempo, podemos falar de política, de deportes, de moitas cousas, pero abrir o corazón aquí ante todos e falar da túa fe, eso é moi difícil. E eu que simplemente quería sinalar, é dicir, falamos aquí que a Semana Santa é memoria, a Semana Santa é tradición, é cultura, pero é fe. E, sobre todo, o que facedes é que poñer en valor é o testemunho de fe que dades o implicarvos na Semana Santa. Para que non quede no ámbito, que eso está ben, no ámbito personal e íntimo do corazón. Pero cando alguén como Modesta abre o seu corazón, como fixo hoxe, mostrando a súa fe, estás dando gracias a Dios diante de toda esta xente. E iso é moito de agradecer porque iso permanece na memoria. E é o que vimos celebrando 30 anos de xente manifestando a súa fe. E iso é algo grande. É algo que hai que agradecer e desde aquí agradezovos. Que testemunhedes a vosa fe. E a máis de maior maneira que é co amor, como dicía Modesta, que poñedes dando tempo das vosas vidas para que todo isto saia adiante. E é de agradecelo. Claro que sí, traballos calados, horas invertidas, dadas xenerosamente por amor ao pobo de Burela, á comunidade da que formades parte e, sobre todo, a través deso, dando o voso amor a este Deus no que creemos e a quen celebramos, verdad? Pois moitas gracias.